Vale, gracias. Bueno, pois imos a dar comezo a sesión de tarde. Temos connosco agora a Beatriz Padín Romero, unha profesora do Colexio Manuel Peleteiro de Santiago de Compostela. A verdade que nos vai a dar unha charla que creo que é moi interesante porque se titula R no bacharelato. Estamos todos ok? Adiante. Gracias, María José. Bueno, primeiro, moitísimas gracias por cederme un tempo nestas xornadas de usuarios de R de Galicia. E debo decir que síntome un pouco como unha intrusa nestas xornadas, porque non vou presentar ningún avance, ningún paquete de R, tampouco, realmente a miña charla non está enfocada hacia usuarios de R, senón que o que quero presentar é o enorme potencial didáctico que ten R como ferramenta en bacharelato. E claro, despois de escoitar ao longo da mañán esas maravillosas aplicacións que ten R, claro, a pregunta obvia é como encaixa R no bacharelato, como se pode introducir R no ensino secundario. Para explicar que é o que nos pode empuxar a utilizar R no ensino secundario, voume centrar no traballo experimental da asignatura de Física en bacharelato, de primeiro e segundo de bacharelato. O traballo experimental en Física en bacharelato, a guía del 11, que é a que regula o currículum oficial da asignatura, dinos que o traballo experimental é básico na asignatura de Física. Trátase de realizar experimentos, tomar datos, facer representacións gráficas, analizar estas gráficas e desta análise poder sacar conclusións como ecuacións matemáticas e os principios físicos que subxacen aos experimentos. Un exemplo do traballo experimental da asignatura de Física en bacharelato podería ser o estudo experimental da lei de Ohm. Con unha montaxe experimental moi sinxela, o traballo dos alumnos é, en primeiro lugar, medir distintas intensidades e diferencias de potencial que atravesan esta resistencia, cos datos recollidos que poñen unha táboa, realizan unha representación gráfica e a vista desa representación gráfica chegan á conclusión de que voltaxe e intensidade son directamente proporcionais, que é a comprobación experimental da lei de Ohm, e tamén da gráfica poden sacar un dato como, por exemplo, o valor da resistencia que utilizaron no experimento. Outro aspecto que se recolle no currículum que ten moita importancia en bacharelato é a formación nas competencias digitais. Especifícase na guía da LOMCE que a competencia digital merece un tratamento específico no estudio da física. Normalmente, estes dous aspectos do currículum, o traballo experimental e a formación nas competencias digitais, van moi da man nas prácticas de laboratorio en física, porque é moi habitual que a análise dos datos se faga con ferramentas digitais, as follas de cálculo que todos coñecemos. O que propoño eu é ir un paso máis alá, introducir o uso de R na análise dos datos experimentais nas prácticas de física de bacharelato. Claro, a pregunta é por que R, cando temos outras ferramentas similares, que son as follas de cálculo, que fan un traballo parecido, son moito máis doadas de utilizar. Entón, para xustificar por que podería ser interesante introducir R no bacharelato nas prácticas de física, pois como vantaxes están, por exemplo, que é extremadamente completo e versátil. Xa sabemos todos os que estamos aquí que con R podese facer calquera cousa, e nestes niveis moitísimo máis. Calquera problema que teñan os rapaces que queran resolver cos datos experimentais poden afrontar este problema con R. Trátase tamén dun software libre e creo que é moi importante na alfabetización digital dos alumnos promover o uso do software libre. O que para min é o punto máis interesante que nos pode animar a introducir R no bacharelato é que é unha linguaxe de programación, non só é unha ferramenta, sino que é unha linguaxe de programación coa que os alumnos poden facer programación científica, porque
Claro, nos niveles de bacharelato en secundaria, pois a maioría dos alumnos fixeron algo de programación en robótica ou fixeron un videoxogo con Scratch, cousas que están moi ben, pero programación científica non está recollida, a programación científica nos currículos das asignaturas de ciencias. Isto a mí pareceme unha mágoa porque cando empecen na universidade van a encontrarse con programación científica, é un campo no que non tiveron absolutamente ninguna formación. Entón, R axudaríanos a cumplir este obxectivo que é que introducir a programación científica no ensino secundario. R ten as súas pegas. Non é en absoluto unha ferramenta intuitiva de utilizar, nin moi doada no principio. Aprendela e dominala leva moito tempo. Tempo que na aula normalmente non temos, porque os currículums oficiais son xa de por si moi extensos, e claro, pretender meter novos contidos é un pouco suicida, e menos ainda unha linguaxe de programación con todo o que implica. E, por suposto, tamén outro problema para introducir R no bacharelato é a falta de formación do profesorado, que normalmente o profesorado de secundaria non ten coñecementos de R. Entón, R sí, R non, claro, hai ventaxes, hai inconvenientes. Eu o que quero é mostrar unha serie de exemplos cos que ilustrar por que sería interesante introducir R na aula e como encaixaría nas prácticas de física en bacharelato. E todos os exemplos que vou poñer son contidos curriculares, son prácticas que se fan en bacharelato. Simplemente quero mostrar unha maneira un pouquiño alternativa de afrontalas utilizando R. E o primeiro exemplo que quería mostrar ten que ver coa estadística descriptiva. Claro, nas prácticas de física o primeiro que se fai é tomar datos. E normalmente estes datos os alumnos nunca fan unha análise estadística dos datos. E, sen embargo, é algo que pode resultar moi interesante porque cunha análise estadística bastante sinxela pódense poñer de manifesto e pódense entender mellor conceptos que son fundamentais no traballo experimental, como son o concepto de erro sistemático, incerteza dunha medida, exactitude e precisión da medida, normalidade dunha distribución. Todos estes conceptos que ás veces se dan un pouco por sentados, R permítenos estudialos con moitísima facilidade. Por exemplo, esta análise estadística que me refiro encaixa moi ben nunha práctica que se fai en primeiro de bacharelato, que é a determinación da aceleración da gravidade analizando o movimento dun péndulo. En esta práctica, o primeiro que se fai é medir o período do péndulo cun cronómetro, mídese o tempo que lle leva ao péndulo dar unha serie de oscilacións, logo divides ese tempo entre o número de oscilacións para obter o período, e o que se fai é repetir a mesma medida moitas veces, nas mesmas condicións, para logo poder calcular a media. Nos aquí repetimos a medida en distintos grupos. Estes foron os valores que obtiveron os distintos grupos. Claro, os números non nos din moito, pero con R moi doado responder a preguntas como, por exemplo, como se distribúen esos resultados, están dispersos ou están concentrados ao redor da media. É acertado supoñer que eses datos se axustan a unha distribución normal, como cabería esperar ou non. Isto con dúas instruccións en R pódese ver sen ningún problema. Outra análise moi interesante que se pode facer con R é ver se existen datos atípicos, que cos números son moi difícil de ver, pero con dúas simples representacións en R, pois dámonos conta de que, por exemplo, Clara, Andrés e Laura, pois ese día parece que, tiñan prisa por marchar, era venres a última hora, non foron moi cuidadosos coa súa medida, e claro, se vemos os números, os rapaces non se fan a idea de que iso dos datos atípicos, e vendo estas dúas representacións que con R fanse dunha maneira moi sinxela, pois apréndese máis cousas dos datos.
Tamén, dentro da estatística descriptiva, un análise que a min pareceme moi interesante é, dentro dos datos que fixemos por grupos, a vista destas gráficas, podeselle pedir aos alumnos que analicen cal deles, que grupo creen que foi o que fixo millor. Na vista comparando estas gráficas, os alumnos poden chegar moi intuitivamente a conceptos tan fundamentales na medición como son precisión e exactitude da medida. Intuitivamente ven que grupo foi o que fixo ben e que grupo non, e poden analizar as gráficas e ver, chegar a conclusións moi interesantes que de outro xeito non alcanzarían. Este é un primeiro exemplo que a min xa por isto xa me parece que é interesantísimo dedicarlle un día a facer un análisis estadístico dos datos. Pero, hai máis prácticas onde pode encaixar o uso de R, como, por exemplo, é moi habitual en física tomar datos para ver como se cumplen determinadas leis, como os datos medidos se axustan a unha recta, e como se poden sacar parámetros físicos do axuste dos datos a unha recta. Por exemplo, estas tres prácticas que se fan en bacharelato, a determinación da constante elástica dun resorte, utilizando a lei de Hooke, ou a masa da Terra, utilizando datos de satélites, datos reais de satélites, facendo ese axuste, podese calcular a masa da Terra. No estudo do efecto fotoeléctrico coa ecuación de Einstein, podese determinar o traballo de extracción do metal. E todo isto, claro, por un lado, teñen que saber facer este axuste a man, lóxicamente teñen que saber facelo a man, pero para sacar os valores dos parámetros o que se fai cunha folla de cálculo é facer o axuste polo método dos mínimos cuadrados. R, por suposto, tamén nos proporciona esta funcionalidade. E con R, por exemplo, nesta práctica, que é unha práctica en segundo bacharelato para determinar a potencia dunha lente, os datos axustados a unha recta ordenada na orixe a potencia da lente, e con R podemos, aparte de facer ese axuste, cunha liña, o programa nos proporciona non só o valor da ordenada na orixe, sino que nos dá tamén a súa incerteza. Este concepto de incerteza nunha medida é básico e fundamental no traballo experimental, e con R, isto obtense tamén o coeficiente R cuadrado, obtense cunha liña de código, unha maneira moi sinxela de obter estes valores que son realmente fundamentais no traballo de laboratorio. No campo das representacións gráficas, todos sabemos que é unha maravilla e que nos permite facer dende a gráfica máis sinxela, simplemente para facernos unha idea de como se axustan os datos a unha recta, ou esa mesma gráfica, facer maravillas con ela, o que a nosa imaginación nos permita facer, ou, por exemplo, na práctica que comentaba antes sobre satélites terrestres con datos reais, podeselles pedir que nunha mesma gráfica analicen xuntas distintas magnitudes como altura no apoxeo, no perixeo, excentricidade da órbita, período orbital, ver unha relación que de outro xeito, con outros programas, non íamos conseguir. Isto xa sería unha programación un poquinho máis avanzada para alumnos que precisen un poquinho máis que non o básico, pero con representacións básicas tamén se poden sacar moitas conclusións utilizando R. Como comentaba antes, o que creo que é máis interesante do uso de R é que se trata dunha linguaxe de programación, aparte de ser unha ferramenta moi útil. Outra práctica que é ao estudo do efecto fotoeléctrico, aparte de facer a partir dos datos experimentais o axuste á recta, sacar os parámetros da recta, os estudantes poden escribir un programa que non ten por que ser moi complicado, pero con ese programa poden contestar a unha serie de preguntas que se lles exixen na realización da práctica, como calcular, por exemplo, cal é a discrepancia entre o valor que obtiveron eles da constante de Planck co valor aceptado, ou con que velocidade sairían os electróns cando o metal
experimental se alumbra con luz dunha determinada frecuencia. Bueno, poden contestar calquera pregunta que se lles faga e todo sen sair da mesma contorna, todo dentro de R. Fan a análise dos datos, sacan os parámetros e dos parámetros escriben un programa que con eses parámetros pois podan contestar as preguntas que desexen, e todo na mesma contorna. Con estes exemplos, eu creo que a utilidade de R como ferramenta de cálculo é innegable. Pero, volvendo ao currículum, volvendo á guía da LOMCE, tamén se nos di que nesta asignatura, na física, especificamente na física de segundo bacharelato, debemos dotar os alumnos de novas aptitudes que o capaciten para a súa seguinte etapa de formación. E que mellor aptitude que darlles coñecementos de programación científica que van utilizar cando entran na universidade, en moitos casos despois na súa vida laboral. Simplemente para rematar, unha reflexión da Asociación Americana de Profesores de Física, na que, por incidir na importancia que ten a programación na formación dos nosos alumnos, refírese a que a física computacional é un terceiro xeito de facer física hoxe en día. Complementa as maneiras tradicionales de facer física, da física teórica a física experimental. É dicir, a física computacional é un complemento a física é outra maneira de facer física. A miña conclusión é que realmente sí, estamos todos, se desperdiciamos a oportunidade de formar aos nosos alumnos de bacharelato no uso de ferramentas computacionais como R, con esta potencia e con esta capacidade de formalos en competencias digitais e en programación científica. E, bueno, isto era todo o que lles quería comunicar. Moitas gracias por a súa atención. Moitas gracias, Beatriz, pola túa presentación. Non sei se hai alguén que tiña alguma pregunta aquí na sala ou no chat en YouTube. Sí, ali Manuel, Esther. Hola. Hola. ¿No? Vale. Primeiro, quería felicitarche pola presentación e pola iniciativa. Pareceme moi boa, moi boa. E creo que atraría para sacar o tema de programación nos rapaces, porque o mundo que se van a enfrentar é unha habilidade que moitos van a precisar. Sí. E, bueno, daría para moito máis, quizás noutras xornadas de R. Sí. O que me gustaría preguntar é simplemente como viches os alumnos, con esta proposta, como responderon en xeral? Foron entusiasmados ou deulles un pouco de pereza? Pois mira, por exemplo, a min, no meu caso, teríame gustado moito, non? O que esta proposta aínda é unha proposta, é un work in progress. Isto, bueno, hai moito tempo que estou moi concienciada na necesidade de formar en ferramentas computacionais, en programación científica aos alumnos, e creo que na miña asignatura física é un entorno perfecto para facelo. Esta actividade aínda non a puxen non a utilicei na aula, aínda non, sobre todo por dentro dos problemas que ten a implementación, o tempo. Entón, estamos planteando isto para o verán que ven, para facer como cursos extraescolares, facelo nunha actividade extraescolar, porque tal e como están planteados os currículos hoxe en día, como se mete isto no horario de física, é imposible meter todo isto. Entón, por agora, tal e como están as cousas, a única opción é metelo como actividade extraescolar ou como un complemento. Entón, non xo podo dicir como lles pareceu aos alumnos, porque aínda non o fixen cos alumnos. Isto é unha proposta, é unha idea que eu creo que hai que levar a cabo sí ou sí. E tamén quería pois que a xente, motivar a xente para a pensar que R, aínda que complicado, que é algo que
nun nivel baixo se pode facer sen ningún problema e que encaixa moi ben nos contidos da materia, pero aínda non tiven tempo de leválo a cabo, pero gracias. Gracias a ti, moi de acordo con todo o que dixo. Bueno, felicitarte pola presentación. Gracias. E sobre todo polos experimentos que tes pensado utilizar cos teus alumnos. De verdad que, bueno, nunca viron unha ponencia deste estilo, o sea que genial. Gracias. Bueno, moitísimas gracias. Gracias, sí, porque nunca vin, o sea, sí vin algo de utilizar R no bacharelato, pero non coa claridade que os puxetes ti hoxe, buscando experiencias donde se pode utilizar. Entonces, bueno, nese aspecto chapó. Eu só unha curiosidade que che quero preguntar. Se probaches co R Commander antes de entrar de cheo en R? Non. Pois eu creo que pode ser unha... Pode ser. Todas as ideas van ser ben recibidas. Xa dixen, isto está aínda en pañales e todas as ideas, por suposto, serán ben recibidas porque, claro, foi o que eu fui pensando que encaixaba ben, pero por suposto seguro que hai moitísimas cousas que se poden facer millor ou que se poden plantear de outra maneira. Sí, é unha boa opción tamén. Sí, é menos agresivo ao principio, quizáis. Sí, quizáis. Sí. Gracias, Esther. Alguna pregunta máis? Bueno, pois é un plazo ata que impartades eses cursos de verán e a ver, o vindeiro ano pois nos podes contar a túa experiencia. Sí, a verdade é que sí, a ver como resulta xa vos contarei. Non sei se no YouTube hai alguna pregunta, Rafa. Non? Bueno, pois agradecemos de novo a Beatriz. Pois moitas gracias.